As Teñeriñas farán parada en Cabo da Cruz. O Peirao Boirense acolle esta fin de semana o Campeonato Territorial Norte desta modalidade, na que haberá apartados masculino e feminino. O remo non se move da comarca, aínda que esta fin de semana sí que cambia o escenario. As augas próximas ao Peirao de Cabo da Cruz encheránse de embarcacións que disputarán o Campeonato Territorial Norte de Traiñeriñas, proba na que participarán todos os clubs da provincia da Coruña e Lugo nas categorías cadete, juvenil e absoluto. A competición divídese en dúas xornadas, coa clasificatoria sábado e a disputa pola bandeira o domingo. A distancia a vencer son 3.500 metros, repartidos en 4 longos para as categorías absolutas masculino e femenino, e tamén o mismo para xuvenil masculino e femenino. No caso dos cadetes, farán a mitad da distancia, que serán 1.750 metros, repartidos en 2 longos. O domingo, antes da final, disputaránse as regatas de traiñeiras de veteráns, que serán a, deixeme mirar a chuleta para non me equivocar, son a cuarta veterana femenina, Wisi, e a segunda bandeira veterana femenina, Wisi, patrocinadas as dúas íntegramente por Geal Sarguinxeira. Que se desenvolverá xusto antes das finais do Campeonato Territorial Norte de Traiñeriñas. Que é clasificatoria tamén para o galego. Das 5 embarcacións que compitan por categoría na final, pois 4 pasarán ao Campeonato Galego. Ainda non se pechou o prazo de inscripcións, polo que non se coñece a todo momento o número de participantes. Poden optar os clubs, como xa dixen, da provincia da Coruña e Lugo, que son un total de 15 clubs, 14-15 clubs. Esperamos que haxa 10 participantes, polo menos, 10-11 participantes esperamos que haxa. Nos esperamos que haxa unha boa afluencia de remeiros. Eu penso que pode haber ao mellor 700 deportistas, tranquilamente. Cabo da Cruz parte como un dos favoritos e o principal objetivo é o absoluto masculino. E o equipo absoluto femenino esperamos que tamén nos dé un bo espectáculo de cara a xuveniles e os cadetes que fagan o mellor papel que poidan. Ao final estánse formando e o objetivo deles é irse formando pouco a pouco para chegar á categoría reina, que é a Traiña. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, felicitou o club polos recentes éxitos acadados nos campeonatos galego e español de bateis e agarda que o equipo siga sumando triunfos neste campeonato territorial de Traiñeriñas. Non se cansan de colleitar éxitos este club, a verdade que eu creo que objetivamente sobra decir que estamos ante o mellor club de Galicia, o cal é un orgullo, e dos mellores de España, evidentemente, porque compiten na máxima categoría do remo de banco fixo, así o vai facer outra vez, estou seguro, na vindeira bandeira de Boiro, de Concello de Boiro, na ACT, tanto masculino como femenino, que o ano pasado quedou-nos esa espiniña clavada aí que estuvemos a punto de ganar a bandeira daqui do noso da casa, pero bueno, estou seguro que van a competir igual que este fin de semana van a facer pois as distintas categorías de Traiña e Iriña. Unha das últimas competicións antes de que dé comezo a Liga de Traiñas, Cabo conta con 2 equipos na Liga Nacional do Remo e afronta esta nova campaña cun objetivo principal, a permanencia. O equipo non lle chega, non é suficiente para todo o esforzo, para todo o traballo que hai durante todo o ano, tanto para un equipo como para outro. Recordamos que hai un equipo Neuskotren e outro na Euskolabel, e os dous equipos teñen gana de sempre superarse, dar un pouquinho máis. Intentaremos pelexar por o posto parecido do ano pasado, porque evidentemente non solamente cambiaron as nosas condicións, sino que tamén cambiaron as dos outros equipos. Penso que ambas as dúas plantillas están bastante ben, pero vai depender tamén de como levemos as regatas, a cabeza tamén vai influir, como o ánimo. Xa que sinala que tanto o equipo masculino como o feminino contan con cambios. Houve bastantes baixas que tamén se supliron con novas altas. Eu penso que a relación peso-potencia do barco mellorou, a pesar de todo, pero, como xa dixen, cada ano cambia tamén o rival e hai que esperar a ver como están os rivales tamén. Os e as remeiras contarán aínda con máis adestramentos e preparación co Campeonato Territorial Norte de Traiñeriñas no horizonte.